Boas tardes a todos, eu sou un fecundo lo que puedo. Estamos hoxe aquí para recibir a un artista internacional, un artista que está triunfando muchísimo, un artista que é como os romanos, porque se cola en todas as casas. Ele é Rosalía. Que tal, Rosalía? Estaba mellor na cama, verdad? E dinos como chegaste hasta aquí. Vin no autobús. Ai, non conduces? Como vou conducir o autobús? Ti estás a pirolar ou non che deixan? Vin no autobús e a min justo a mir sentada diante. Vas na primeira fila, vas falando co condutor, preguntaría: Maruja, subeu ar 7, que tiña as persianas baixadas, seguro que chegou tarde a traballar, cousas importantes, non que hai que saber. Pero pola miña posición de diva, de cantante, teño que ir atrás, mareándome toda, claro. Fumando o pitillo, bueno, as cousas que tens que pagar por ser famosa. Sí, claro, xa está falando clarete. En vez de falar, hostia, penso que esta nariz é así de charlar, non? Se fai moita calor e pos a nariz roja. Meu, teño clarete e vi unha caña de ervas malísima. Bebiña a botella toda, porque poñenxe para beber. Señores, se dun restaurante lle poñen unha botella, é pa bebela, hostia. Ti non podes ir a un asador e que che poñan unha botella de licor de ervas e tá malo, toma un chupito. É faltarlle ao respeto, hostia. Fano de aí con toda a bondad, poñenxo e varlle deixar, verdad, Rosalía? Se eu penso que tes toda a razón. Todo o que sea gratuito hai que mandarlle pa dentro, sin miramientos. O importante ao final que é? Que sepa ben, non que emborrache, é que estamos xogando. Esa xente que ao mellor que estás de cubateo e di chupito de tequila. Ai non, eu non tomo. Pa que viñeste? Pa que viñeste? Non, que mañán teño que levantar cedo, pois queda na casa dormindo, hostia. Completamente correcto al 100%. E dime, Rosalía, eu que sou un fanático teu, que te levo seguindo desde que saliches da casa. Por que Rosalía? Por que ese nombre? Porque mo puxo meu pai, me cago en todo. Que ti tamén estarás borracho, pero algo tonto xa eras de antes. Cago na madre que te pareu. Porque eu son gallega, vivín en Cataluña e fago flamenco. Mezclo máis con borracho a reira da mañá. Bueno, que che vou contar a ti que non sepas. E nada, Rosalía foi por meu pai, que lle gustaba moito. Dirás ti, a poetisa? No, o billete. Gustaballe moito o billete de 500 pesetas. Era fanático del, dicía, 100 pesetas son poucas, 1000 son moitas, 500 é o perfecto, é o estupendo. E como salía no billete Rosalía de Castro, pois puxeme Rosalía. Que é normal que non lle gustaba o de mí, se non pome Benito Pérez Galdós e quedo con el. Esa foi unha safada grande, foi das safadas máis grandes da miña vida. Esa é máis outra que estaba unha vez viña eu así, viña un pouco trambólica, non? A mí un pouquinho bombeada. E dixen, bueno, carallo, vou pola autovía, chego antes, e total, os mal será que ten. Estaban por atrás os hijos de puta, chego a ir por atrás, chego a meterme por atrás todo que vas polas pistas do monte e sales ali a de lucho, e estaban ali, estaban onda de lucho para pillar aos vellos. Ai, esa foi unha safada gorda, ese día, cuidado. Efectivamente, agora de meu garallo, si ese día, hostia, quedou ali o carné, amiga, aquel día. Si, díxome Lucho, ten cuidado que están aí e vante parar. E dixo, van a intentar. E, bueno, ao final pararon e quitaron o carné. Pero valeu a pena, unha chulería aos guardias. Dixeronme, sople aquí. Non, se soplei a línea de Lucho, tranquilo. Si hoxe non é por soplar. E despois dixeronme, vivioste algo? Dixe, como? Eu non me vi algo, que? Algo, dixo algo. Bueno, non pasa nada. Home, que me quiten o carné, si pero que me acusan de andar bebendo auga así fora da casa, me cago, iso é unha falta de respeto grande. Que o primeiro de todo, arremóseme así o guardia ao coche, non? Tocoume na ventanilla, eu baixei e dixeme, buenas noches. Armando así ao coche. E dixen eu, buenas noches. Quitararme o carné. Pero como me rayo no coche que pistola, arranco os dentes todos da cara. Hostia, que viña aí. Que te fai falta pegarse así, hostia, que eso despois teño que pagalo eu. Sentoulle mal, fixeme baixar do coche, prueba de drogas, non sei que. Bueno, es de Dios, de que me dicía o tipo, bueno, imos inmobilizar o coche. Que marcho no teu logo. Que vou me inmobilizar o coche non foi eu, o coche non ten culpa. Ou vai pagar eu, vai pagar o coche os meus pecados. Eso non pode ser así, joder. Si, tamén. Agora, o que pasa? Que aprendí a técnica. Eu ese día aprendí lección. Aprendí unha lección de vida moi boa. E agora cando me paran, di, párame, tócame no cristal. E dime, buenas noches, buenas noches. Sople usted aquí. E entonces eu saco un alcoholímetro que teño e dije, no, sople usted aquí primeiro. Puede continuar. Carallo. O xogo do alcoholímetro podemos xogar dous. E desde aquela non volví ter problema. Carallo, que boa técnica, arme deixar despois a mí un alcoholímetro ese que teña ahora a cena de empresa, e non me viña mal ter un.
pero me gusta ingenioso, borracho, sí, pero ingenioso. Tamén gustame moito a min o que é o ingenio gallego, sabes? Creo que somos un pueblo moi ingenioso. Buscarlle solución a todo é buscarlle proveito a todas as situacións. Somos os amos do reciclaje, por exemplo. Porque ti que tes un somier vello, tes un zarrao para as ovellas. Que tes unha porta vella, tes un zarrao para as ovellas. Que tes un radiador vello, tes un zarrao para as ovellas. O sea que as ovellas non escapan. En Galicia a ovella é raro que escape. Pero bueno, hai despois outras cousas que ao mellor que non me gustan tanto. Por exemplo, a miña nai, as navidades pasadas, regaleille un pijama. E regalolle un pijama bonitísimo, un pijama máis unha bata, que valeu o seu cartos e tal. E na máis un trejo, e abre así o paquete e di: ai, que bonito, ai, que chulada, esta pa cando teña que ir para o hospital. E eu, mamá, por favor, acabo-te de dar un pijama e se estás pensando en cando te poñes enferma. Ai, si, é que é moi bonito, é que este para ir para o hospital, este que venme moi ben, por favor, é para que o poñes, para que tías cantiña pola casa, para que non tiñas frío, como que para ir para o hospital. Por nada, aí o ten jardao, 2 anos ou 3 jardao no armario e non vai usar. É para cando se poña enferma. Que eso son cousas de esa negatividade de estar pensando sempre no malo. A meu pai, o cumpleaños pasado, o mismo, regalolle unha chaqueta e non colle e dime: ai, que bonita é, esta para o viaxe, esta xa me metedes ou de para ir no cadaleito, vai que me vai quedar moi ben. Por favor, papá, hostia, que estou che regalar para usar, para disfrutar da vida, para tal. Non, pensando sempre no negativo, no malo. Que ainda o outro día regaleille unha bolsa de chucherías ao meu sobrinho e dixeme: ai, que ben, xa teño a última cena arreglada. É que estamos sempre pensando, sí, os gallegos somos así, estamos pensando sempre no mal, no peor. Facundo, que tes a droga caníbal das 6? Va dentro. E basta drogar así. Que sepas que els que se droga e non con vida tienen un sapo en la barriga. Bueno, sí, tô eu para andar invitando. Mira, mija, cada un que teña a súa droga, e a súa artistada e todo lo que tú quieras. Pero consigue as drogas polos teus medios. Eu aí sí que non. Eu sou de andar compartindo. Non somos hippies, Non somos hippies para andar compartindo. Cada un ten as súas drogas. Este é un programa capitalista. Bueno, sí, eu neso tamén estou de acordo. Home, é que si andas aí, rula porro. Cada un que trae o seu, hostia. Tanto virgen máis tanta madre que me paria. Despois veñen aí sempre os problemas. Aquel chucha moito. Tranquilo, don Fecundo, non se enfade. Veña, vamos agora con unha chamada moi especial para Rosalía e deixemos o tema das drogas. Mira. Hola, Rosalía, son eu, non tua abuela. Bonita, non me reconoce a voz do rapaz, son tua abuela, hombre. Nada, dicirche que estupendo, que eres guapísima, cantas maravillosa, que eres un orgullo para toda a familia. É solo dicirche unha cousa, tes que foder máis bonita. Corta. Bueno, tua avoa, non, a mellor puxose nerviosa, non quería dicir iso, bueno, pois son os nervios da radio, claro. No, que va, miña abuela quería dicir eso, si, a miña abuela fogueteadora, si, a miña abuela unha chispeadora, madre mía. Sí, estuvo 27 fillos. Eu non recordo ir á casa de miña abuela e que non tuvera meu avó de cabalo dela, si, Dicían que cando estaba a miña avó parindo, estaba meu abuelo sempre saca a gaita fora esperando en plan: a ver, ese deixa sitio, o que pasa? Que hai outros que temos que entrar. E quen te aprendeu a ti eso pa vida? Quen te enseñou? Que non hai que andar con tonterías nin con xueguiños. Se un quere fogueteo, por fogueteo. Eu, por exemplo, estou pola calle e pasa un chaval así atractivo que dixo: ese quero que me cabalgue. E díjolle: quillo, tra! E xa lle cambia a cara, o tipo se ve con unha sonrisa, se sabe de que estamos falando. Eu, por exemplo, estou na casa aburrida e quero un pouco de matraca, e collo o WhatsApp e mando unha espiga, mando unha berenjena, e ao que lle chega xa sabe de que estaba falando. A min chegame unha berenjena e non me fai falta que me mande as jotas, que xa entendín todo. Eu xa entendín todo. A min chegame ahora mesmo, estou no WhatsApp e chegame unha espiga de millo e xa lle poño donde e a que hora. Non me fai falta máis. Iso é o que hai que buscar. Non se pode andar con tonterías. Invítame a cenar, invítame a un café. Mira, o cafetero teño na casa. Eu o que quero é pa foder. Non podemos andar con tonterías, porque se perde un tempo que eu teño cousas que facer. Eu teño discos que sacar, teño que facer o trimestre, tuve como facendo unha colección para Pulamir, que lle dixen ao Amancio Ortega: Amancio, isto vano coser nenos. El ríase: non, como van coser nenas? A ver, Amancio, estamos falando dúas persoas. Isto vano coser nenos. E díxome: bueno, a verdade é que si. Bueno, pois que lle poñan xeito, porque se a neno non ten que quedar unha puta merda. Así lle dixen, porque vai levar o meu nombre e non pode ser unha catrañada, entendes?
Bueno, quedoume moi bonita, quedoume moi ben. Moito chándal, gústame o chándal. É cómodo, é quentiño, para estar na casa está estupendo, sales pa fora te tens que cambiar. O chándal a min é unha prenda que me encanta. E hai dicir unha cousa que moita xente di fala mal do chándal. Mira, a que está guapa en chándal está guapa sempre. Ao mellor o problema teu é ese, máis que outra cousa. Fea do carallo. Home, que non ten un chándal roñoso na casa con manchas de tomate, que está todo feito mierda, pero que chegas a casa polo e parece que che escorren os problemas, parece que che cambia a cara. Eso é o mellor que hai, trombarse no sofá todo domingo de resaca, bourándoche a cabeza co teu chandaliño. Home, por favor, eso é vida. Que sempre tes algún amigo, algún irmán, que ten o chándal e ten unhas manchas blancas así na barriga e dixe é de yogur, bueno, non sei, ao mellor engañas a alguén, pero a mí non me engañas, non te vin tomar yogur na puta vida, a quen vas a engañar, pero bueno, ese é outro tema, o que sabe de que estou falando sabe, o que non, pois, que pregunte. Axús! Vaites, parece que non me entrou ben a fariña. E dime, Rosalía, ti que é o que estar buscando como artista? Non agora xa para despedirnos, como última pregunta que eu che faría, que é o que buscas? Cal é o teu top? Como che gustaría que te vira a xente? Eu o que busco é ser como a Estrella Galicia, como un quinto de estrella. Gustarlle a todo o mundo, estar sempre aí, ter unha carreira larga, que pode haber algún que non lle guste moito, pero que non lle disguste, entendes? Que sempre está aí, ser unha cousa que está aí, porque hai moitos artistas que son como a Red Vintage. Teñen aqueles 3 mesiños vos e despois caen no olvido. Que, donde están os da Red Vintage? A ver, os fenómenos, que che viñan romper a cabeza, estabas tomando unha estrella, ai, tomas estrella, agora hai Red Vintage, a Red Vintage é a hostia, sabe a Cristo, ui, a Red Vintage, e tomas 3 e xa vas cargado, a Red Vintage, a Red Vintage. Onde estades agora? A ver, onde estades? Onde hai unha Red Vintage para tomar? E os da estrella estamos aí sempre, duradero, que é o que importa, que dure ser pa siempre. Eu é o que aspiro como artista, non ser un pelotazo dun día e a tomar polo cu nós, ser como a estrella, sempre aí, e ser unha cousa pa xente, baratiña, con bo sabor, que se pode tomar, que alegra a vida, ese é o que aspiro. Eu como artista quero ser un quinto de estrella. Como artista e como persona, porque unha cousa non quita a outra. E moitas gracias a todos pola entrevista, e comprademe o disco, porque o meu disco chamase Malamente, porque era como chegaba eu a fin de mes, malamente. Así que, por favor, botadme unha man. Ata aquí outra loucada do braxe da Telejaita. Perdoade que non subira vídeo estas 2 semanas, xa sabedes que estou un pouco liado, que ahora podo facer menos, que teño menos tempo, así que espero que lle deades moito amor a este vídeo, con likes e comentarios caralludos, como sempre. Nada, pronto vou facer un vídeo un pouquiño serio, explicándovos como vai o tema e como están as cousiñas. Bueno, explicando un par de movidas. E nada, que moitísimas gracias a todos por o vídeo. E xa sabedes, dadlle a like, comentade e suscribidevos, que non costa un carallo. E quedades como adiós. Suscríbete, mardalle al like e suscríbete, mardalle al like. E se che gusta, compartio cos teus amigos. E se non che gustou, mandaría aos teus inimigos e é que tamén polo cu. E é así como se fai. Suscríbete, mardalle al like.